A Praza do Concello de Antas de Ulla é o punto de partida da ruta que leva aos Muíños do Corgo. Dirección norte chégase ao lugar coñecido como Campo das Antas. O camiño continúa cara a aldea de Vilapoupre, onde se atopa o Muíño de Auga. O percorrido é de algo máis de 4 km. No medio da aldea atopamos un cruce de 4 camiños, no que hai que continuar polo do medio. A esquerda deixamos unha finca cun hórreo de 3 claros, sobre cepa de cachotaría, tras a que asoma a igrexa de San Martiño de Vilapoupre. O mesmo camiño lévanos preto da igrexa e o cemiterio parroquial de Antas, nunha encrucillada sinalada cun cruceiro. Entre frondosa vexetación achegámonos o río Ulla, canda unha ponte de pedra e formigón que cruza as súas augas. Enriba desta construción temos unha vista completa dos Muíños do Corgo. O edificio de cantería ten dúas plantas e cuberta a 3 augas. Apoiadas nos seus muros consérvanse as pedras do muíño que empregaba tan só enerxía hidráulica para moer o grau de millo, centeo ou trigo. O conxunto consta de 2 muíños, o serradoiro, unha vivenda e un alpendre. O primeiro e a tosta datan do século XIX. No século pasado ampliouse a canle para construir o meirande e o resto da construción. O complexo dos Muíños do Corgo supón unha obra mestra de enxeñería hidráulica perfectamente integrada no entorno natural.